Tedes algún tema de conspiracións? Oye, pues que estás poniendo, eso que está sonando Violadores del verso. W, ¿no? W. Sí, W. Bueno, pues si escoitas W del revés. I love. Pois sale M, que é de Will of Turiñán, en inglés. En inglés. Oh my God. Bueno, conspiracións que esta semana. Nos fumigan. Pois eu verdade, flipei co tema do teléfono que dicías que outro día, porque onte estaba falándome Flora dunha serie que se partió un pouco con ela, que é malísima, que se chama 365 DNI, que sale un tipo, estamos falando do tipo, mira que chulazo, porque é unha especie de sombras de Grey, pero polaca, cuidado, sombras de Grey polaca. É un italiano que é un chulazo, que fai así como de tal, entón estamos partindo poder. E hoxe, no Instagram, sale como recomendación, sabes que che mete de vez en cando Instagram, méteche o Instagram do tipo. Pois, hoxe veo un amigo meu hasta aquí, hasta casa, e faloume de un dron. ¿No? Que dixo, joder, falouse aquí na casa dun dron, ¿no? De, hostia, e ainda dixen, joder, molaba o Mavic este pequeno, tal. Pois, tío, 2 horas máis tarde, en todos os anuncios do ordenador tiña o dron. Tiña ese dron. Un volante destos de simulación para cal vas pillar, joder, cal vas pillar. Espera, para un momento. Abrimos sección. Sección videoxogos. Recomendádeme, claro. Joder, pois eu creo que o G27, non sei o novo, o que vai despois, non sei se será chamar a G29. Eso é unha puta pasada, o de Logitech. Ese é unha maravilla. Xa maravilla, non sei se o chat ten outra recomendación, pero eso é unha... Pois teño que comprar un xogo de coches, non? Home, sí. Pero espera, Pedro. No, eu son Pedro. En que vas a xogar? No PC, non sei. Na rúa. No cine. Non quería comprar unha Play tampouco. Joder, non habrá non hai ningún xogo de PC que me permita fazer. Tes aí o Forza, e depois hai outro que non me acordo. Hai outro que son 2 palos que ten máis sí, o ping-pong. Pues Forza. ahora non me paran de salir anuncios de simuladores. Sí. Bueno, pero é que eu recomendaría que te colleras, pois, se non queres unha Play ou unha Xbox. Pero solo para isto. Sí, claro. Sin duda. Porque seguro que non tes un ordenador aí moi potente como para que che tire dun simulador de coches aí un pouco decente, porque para que queres un pedazo de volante se depois o que a resolución vai a ser unha puta mierda. Se non ten... Vale. Pero é que de verdad, se vos pediría consejos. Joder, eu non vos enseño o meu ordenador. Mira, vos enseñar o meu ordenador, tío. A ver que se ve. Mira. Hostia, un ordenador de gamer. Joder, esto, a ver como fago. Así, con un milenario, non? O sea, esto, madre mía. It was a crush. I kept saying I'ma stay in touch, but that thing went bust, so I gave it up. Ooh, no tricks, no bluff. I'm just